Hemos de aprobar un proxecto de lei para poder utilizar o superávit de responsabilidade que logrou Galicia no 2018. É un proxecto de lei que na práctica nos vai a permitir investir o antes posible este superávit de 125 millóns de euros. Non podemos aguardar a que España teña un goberno, porque isto suporía non executar o superávit do ano 2018. Non podemos aguardar a que o Goberno Central resolve esta cuestión, porque levamos meses esperando polo Goberno Central e acabamos de acreditar como no mes de abril, o período típico para dar a coñecer a regla de gasto, o Goberno Central omite este dato, co cual sigue bloqueado as posibilidades das comunidades autónomas de executar este superávit a través da vía procedimental ordinaria do Estado e, en consecuencia, vamos a remitir unha lei ao Parlamento de suplemento de crédito e empezar desde xa a executar o superávit de responsabilidade que tivo Galicia nas súas contas no ano 2018. Adoptamos un mecanismo alternativo, un mecanismo legal que podemos aprobar no Parlamento de Galicia e que dende xa o Consello da Xunta, unha vez que tramita ese proxecto de lei ao Parlamento, habilita as consellerías para iniciar os procedimentos de contratación. O proxecto de lei que aprobamos hoxe vai a servir para utilizar un suplemento de crédito de 130 millóns de euros, que a suma do superávit do ano 2018, 125, máis 5 millóns de aforro en gastos financeiros, porque vamos a dedicar unha parte dese superávit á disminución da débeda pública, o que significa, en consecuencia, menor custe financeiro da débeda pública da comunidade autónoma. Vai a ser unha lei para actuacións de investimentos en servicios públicos. Vamos a adiantar investimentos que tínhamos previsto realizar nesta legislatura o ano 2019 e finalizarlos no ano 2020. Reforzaremos a atención primaria do Servicio Galego de Saúde, sin olvidar o equipamento dos hospitais. Reforzaremos as obras necesarias para empezar o próximo curso académico, tanto en centros educativos como en centros e escolas infantís, e vamos a volver a cumplir as reglas fiscais no ano 2019. E iso sí, vamos a evitar os obstáculos que estamos tendo dentro do mes de febreiro para executar un dilleiro, insisto, que nos e que non executamos para cumplir os compromisos e as reglas que a propia Administración Central nos impoñía. Por tanto, un dinheiro noso, que ven de presupostos nosos, de ingresos nosos, que temos sin poder gastar, hoxe buscamos unha fórmula legal, remitimos ao Parlamento a Lei de Suplemento de Crédito e empezamos os procedimentos de contratación. 130 millóns de euros que executaremos no ano 2019 e no ano 2020.